Noia converteuse onte no epicentro do cine galego coa inauguración da 26ª edición da Mostra de Curtas de Noia, unha gala chea de emocións, sorpresas e homenaxes que marcaron o comezo dunha das citas máis destacadas do audiovisual galego. O Coliseo Noela viviu unha auténtica noite de estrelas, dirixida polo actor Federico Pérez e coa colaboración de Tito Robert e a drag queen Vaina. A gala fixo unha viaxe pola historia do festival, que leva xa 26 anos impulsando o talento galego. Entre os asistentes, nomes coñecidos como Carmen Méndez, Leticia Sola, David Amor ou Antonio Mourelos, que compartiron lembranzas e anécdotas dos seus pasos pola mostra. Nas intervencións institucionais, a concelleira de Cultura, Chelo Martínez, reivindicou o cine como ferramenta identitaria e memoria colectiva, así como tamén puxo en valor esta mostra. Unha cita que enche as nosas rúas, as nosas salas e os nosos corazóns de historias, de imaxes e de soños. A mostra é moito máis que un festival. É un espazo de encontro, de emoción compartida e de arte viva. Aquí, cada curta é unha xanela aberta ao mundo. Un pequeno universo onde caben todas as miradas, todas as voces, todas as realidades. O cine, en particular, o formato curto, ten unha capacidade extraordinaria para emocionar, denunciar, inspirar, transformar. Nun tempo no que ás veces as presas nos impiden mirar con calma, o cine detén o reloxo e invítanos a pensar, a sentir, a comprender. Pola súa banda, o alcalde Francisco Camaño destacou a proxección nacional e internacional dun festival que, dixo, é posible grazas ao apoio veciñal e asociativo. Esta gala que inaugura a 26 edición da Mostra de Curtas de Vila de Noia. 26 é un número que cabe moi fácil na boca, que é moi fácil de pronunciar, pero hai que facer 26 mostras. E xa vos explicaron aquí, o vistedes ao largo da gala, maravillosa gala, por certo, o que significa a Mostra de Curtas hoxe, a Mostra de Curtas da Vila de Noia a nivel do sector audiovisual, a nivel internacional, a nivel nacional e todo o cariño que se lle ten. Eso é posible gracias a todos e todas de cada un de vós que co seu graniño aportaron con maior ou menor acerto ou con máis ímpetu ou máis dedicación ou menos, pero que todos xuntos fan que isto sea hoxe o que é. Tamén interveu a deputada Soledad Agra, que puxo en valor 26 anos sementando cultura no audiovisual galego. Teño que darvos o parabéns tamén polo impulso e novidades que acabades de implementar nesta mostra, non xa histórica, esta mostra internacional do audiovisual en formato curta, pero non só, xa que contamos sempre con algunha novidade en forma de longa ou de documental, non? Como vai ser este ano. É un certame que segue medrando. En esta edición temos máis de 100 filmes a concurso, acompañados de encontros, de espazos de traballo, de obradoiros e tamén de novidades, como unha nova páxina web, parabéns pola nova imaxe, e tamén por seguir innovando con ese primeiro festival de presentacións curtas para compartir ideas e proxectos entre profesionais. A artista Vania puxo o broche de ouro interpretando Ni tú ni nadie, facendo vibrar o público dun coliseo completamente cheo. Está nuestro error sin solución. ¿Fuiste tú el culpable o no fui yo? Ni tú ni nadie, nadie puede cambiarme. Mil campanas suenan en mi corazón. Qué difícil es pedir perdón. Ni tú ni nadie, nadie puede cambiarme.